acción. Non fai falta correr. Ir despacio e asustar a rimar tres. Mira a diferencia sin correr. Mira, pero teste que arrimar o palco e asustar a xente que tes aí abaixo. Tipo, Óscar, a ver si es capaz de asustar a Óscar. Veña, acción. Acción. Non, Juan, non é que salgas berrando. Chegas aí e berras, e asustas. Ao final non é tan fácil. Acción. Fedorento pobo soneirán. Como é costume do noso amado vizconde, esta noite desfrutaremos dunha nova execución. Unha mostra máis do seu cariño cara a todos vós e que serve de agradecemento polo apoio incondicional que prestades. Desgraciadamente, unha inoportuna enfermidade impedirálle presenciala, mas o espectáculo debe continuar. No seu lugar estará a virtuosa vizcondesa Dona Xoana de Luna. Démoslle a benvida como se merece. Un forte aplauso a Dona Xoana de Luna. Vale, espera, Querida vizcondesa, benvida. Sexa do vosso agrado o espectáculo. Graciñas, don Corvo, así será. Soneiráns e demais veciños da comarca. Non vos confundades. Isto non é o circo romano. Isto é a demostración do invencible poder do castelo. Esta noite amosareivos o castigo que recibirá todo aquel contrario a nos... vamos a ver, esta muller que fai? Vela aquí o tedes, o mesmísimo arcebispo de Santiago. Sei que moitos vos unistes a él para loitar contra nós. E aí o tedes. Acaso se esvaneceron as vosas esperanzas? Adiante, don Corvo. Desde lado. Execución. Unha mostra máis do seu cariño cara a todos vós e que serve de agradecemento polo apoio incondicional que nos prestades. Desgraciadamente unha inoportuna enfermidade impedirá a presenciala, mas o espectáculo debe continuar. En outro lugar estará a virtuosa vizcondesa. Démoslle a benvida como se merece. Un forte aplauso para a vizcondesa. Sexa do voso agrado o espectáculo. Gracias, don Corvo. Así sea. Soneiráns! E demais veciños da comarca. Non vos confundades! Fora da nosa terra! Non é un circo romano! Isto é a demostración do invencible poder do castelo! Esta noite amosareivos o castigo que recibirá todo aquel contrario a nós. Sei que moitos de vós vos uniches a él para loitar contra nós. Para aí o tedes! O mesmísimo arcebispo de Santiago. Sí!